Coa nova normalidade, moitos espazos naturais tiveron que ser adaptados co obxectivo de garantir maior seguridade e hixiene á cidadanía. Con esa intención, o Concello de Pontevedra levou a cabo un paquete de medidas nesta praia fluvial. A primeira foi esta, a contratación dun aporte de 450 metros cúbicos de area. Estaba moi irregular, estaban zonas xa nas que salira o fango e a terra do río á superficie, por tanto estamos rexenerando toda a zona de area, toda a zona de sol para facer máis usable e máis apetecible a praia e ao mesmo tempo tamén renovamos as instalacións de baños, renovamos a caseta dos socorristas que estaba tamén que tiña pequenos desperfectos tamén desde os últimos 2 anos e aproveitamos para integrar xa este espacio na rede de verde urbano que aglutina as zonas de lecer, de ocio e verdes que ten a cidade tanto no seu centro como na periferia máis urbana da mesma, non? Ademais de rehabilitar a fachada exterior desta caseta, o Concello de Pontevedra instalará nos próximos días unha cadeira para os socorristas e un mastro para as bandeiras. Por outra banda, o Goberno municipal renovou toda a cartelería deste espazo e ampliou as zonas de baño. Se modificou a zona de baño que acotamos frente ao areal, ampliando un pouco sobre o que estaba inicialmente acotado e renovando tamén todas as boias, todas as balizas que delimitan esa zona, para contribuir a ese lavado de cara, a ese rexuvenecemento xeral desta praia do Lérez, a que invitamos a vir a todos os pontevedreses e pontevedresas durante este verán, facendo cumplindo esas normas da nova normalidade que basicamente consiste no distanciamento social e no uso da mascarilla cando iso non sexa posible. Ademais de estrear unha nova imaxe da rede de espazos naturais, este areal acaba de converterse nunha praia libre de fume, unha medida adoptada polo Concello de Pontevedra ante o perigo de contagio do coronavirus. Por primeira vez este espacio é un espacio libre de fume que se incorpora a toda unha rede de praias que xa son libres de fume en Galicia e que pretenden facer máis natural, máis apetecible este espacio, aproveitando de que tamén evitamos o risco de transmisión do COVID-19 a través das cabichas que desgraciadamente moitas veces quedan depositadas na area. Co obxectivo de previr a propagación do coronavirus nesta praia haberá 4 quendas de desinfección e limpeza. Este paquete de medidas supuso unha inversión de 50.000 euros.